de modo que nos facemos un traballo paralelo de apoio. En este sentido, este ano temos o grande placer de poder vir a Ourense e de contribuir tamén non só a estar en Ourense, sino a figura de Carlos Casares, que, entre outras cousas, morou moito tempo nesta cidade e fixo dela tamén un dos seus espazos literarios da súa creación. Moito da súa obra non se pode entender sin esta cidade e sin Ourense. O concerto non é a primeira vez que se fai, xa iniciamos, creo que no 2012, e desde aquela altura fixemos concertos en xeral vinculados á figura, non sempre, pero vinculados á figura que a Real Academia dedicara ao Día das Letras. O que nos anima é, por unha parte, digamos que misturar música e literatura, basicamente poesía, tamén apoiar a compositores e creadores galegos, especialmente compositores que con este motivo musican algún texto da figura ou que ten que ver con o lugar das letras galegas, o cual estamos facendo, creo que, un corpus de composicións feitas por xoves compositores galegos que algún día, creo que constituirán un volume importante de unha contribución para o noso propio patrimonio cultural e musical, e ao propio tempo tamén o facemos con o objetivo de trasladar o que é a Festa das Letras a outros ámbitos, aos ámbitos cidadáns, cun concerto que